Saudós, que tal como están os vixiantes de seguridade do aeroporto de Lavacolla, sumaránse á folga xa iniciada polos seus compañeiros da terminal de Barcelona a partir do día 20. Están previstos paros parciais nos controis de acceso ás portas de embarque tanto en Santiago como no aeroporto de Alvedro, na Coruña. O caos que están a vivir os pasaxeiros do aeroporto del Prat pola folga dos vixiantes dos controis de seguridade podería darse tamén nas terminais da Coruña e Santiago. Os traballadores de seguridade de ambos aeroportos galegos veñen de sumarse aos paros dos seus compañeiros de Barcelona a partir do día 20 deste mes. O sindicato UGT asegura que a folga está motivada pola precarización das condicións laborais destes empregados que piden, entre outras melloras, un abono do plus de radioscopia e o abono mínimo de 6 horas de xornada e o pago de aparcamento. No caso de Lavacolla, a empresa que presta o servizo é Prosegur, mentres que en Alvedro a firma é Eulen, a mesma que o fai na terminal da cidade condal. As reivindicacións resultanme moi importantes, non? Creo que teñen todo o meu apoio, son reivindicacións importantes do persoal e a folga pois é unha das opcións que teñen para reivindicalas, non? Eu espero que non dure demasiado a folga, que as reivindicacións do persoal sexan tidas en conta, para que non teña moita repercusión na veciñanza de Santiago que utiliza o aeroporto, nin nos visitantes que temos. Pois precisamente hoxe o PP acusaba a Compostela Aberta de descoidar o sector turístico e que a concelleira popular María Antón denunciou que o grupo Área Santiago está totalmente abandonado por parte do goberno local, despreciando así, dixo, unha boa ferramenta de promoción. Agora que se acuña tanto o termo turismofobia en algunhas zonas de España, o PP de Santiago considera que Compostela Aberta tamén ten algo diso e que os populares sosteñen que o goberno de Martiño Noriega desatende totalmente os nosos visitantes. Nos pensamos que realmente diso algo debe ter este goberno municipal de Compostela Aberta, porque maila ser o turismo un dos piares fortes da nosa cidade, a desatención desta área non deixa de sorprendernos. E no caso de Compostela Aberta, o turismofobia é por inacción. Unha inacción e unha desatención que xa temos denunciado en varias ocasións. Un dos problemas que arrastra dende sempre Santiago é a estadía media na cidade, xa que por Compostela pasan moitos visitantes de paso que non pernoctan demasiadas noites na capital galega. Neste sentido, a concelleira María Antón puxo o foco de atención no grupo Área Santiago, do que forman parte 16 concellos da comarca e que tiña precisamente como obxectivo alongar a estancia dos turistas, ofertando unha serie de atractivos en toda a contorna Compostela. Di o PP que o alcalde ten este grupo abandonado. É significativo o abandono deste proxecto por parte de Compostela Aberta, que, como sabedes, é un pouco a xestora de todo o que se desenvolve en Área Santiago. Unha das obxectivos ou finalidades de Área Santiago era conseguir arredor de Santiago produtos turísticos que poderán interesar aos visitantes os turistas, visitantes/turistas que se achegaban a nosa cidade con fin de alongar esa estadía, ofrecerlles actividades, porque está claro que un turista se queda nunha cidade se ten cousas que facer. Así as cousas, no PP agardan saber algo sobre o convenio que ten que asinar o goberno local para que Área Santiago se reactive. Todo isto nun día no que os socialistas denunciaron unha vez máis a situación do CEGADI, o Centro Galego de Discapacidade. Como saben, leva 6 anos rematado e sen data de apertura. O PSOE levará de novo caso ao Parlamento galego. Cun custo de 26 millóns de euros, o Centro Galego de Discapacidade é un edificio de 8.000 metros cadrados pensado para a atención integral das persoas con diversidade funcional e as súas familias. Ubicado en Salgueiriños, o inmoble foi rematado no 2011 e nada se sabe da súa apertura. É por iso que os socialistas levarán distintas iniciativas ao Parlamento pedíndolle á Xunta que dunha vez por todas poña o CEGADI en marcha. Estamos no ano 2017, no mes de agosto, e segue pechado. Estrategia Galega de Discapacidade 2015-2020 non aparece. Xa non se mollan. Xa, sobre o papel non se mollan para decir unha data concreta e non aparece como un dos obxectivos en esta materia abrir e poñer en marcha este centro. Nos non podemos máis que amosar a nosa preocupación porque continúe pechado 10 anos despois. Lembran no PSOE que a última data de apertura ofrecida pola Xunta foi o primeiro semestre de 2017. Aseguran os socialistas que o PP amosa desleixo con Santiago e coas persoas que máis o necesitan.
Este venres volvemos falar de comedores escolares e que hoxe abríronse os sobres das ofertas presentadas na mesa de contratación, polo que, segundo denuncia o BNG, o contrato non estará asinado para o inicio do curso. Só se presentaron dúas empresas, a actual adxudicataria, Ser Unión, e Eurest, unha firma que quedou excluída nas anteriores convocatorias por baixa temeraria. Será matemáticamente imposible que os comedores escolares estean adxudicados para o inicio do curso o 11 de setembro. Denunciou no hoxe o BNG, que explicou que esta mañá tivo lugar a mesa de contratación na que se abriron as ofertas. Pero o máis grave para Rubén Cela é que, tal e como se fixeron os pregos, o servizo vai ser o mesmo que provocou as críticas das AMPAs. Por que dicimos isto? Bueno, porque finalmente só se presentan dúas empresas, o que tamén é moi significativo, e, tal e como temos denunciado, pois son dúas empresas das grandes, das de fora de Galiza, a que xa viña prestando este servizo, outra pois, que ten quedado fora nos 2 anos anteriores, precisamente por baixa temeraria, e moito nos tememos pois, que na práctica pois, as cousas van ser prácticamente iguais. De feito, as empresas que optan ao servizo son Ser Unión, actual adxudicataria e que foi moi criticada por pais e nais, e Eurest, unha firma que foi rexeitada en 2 ocasións por baixa temeraria. Así as cousas, o PSOE quixo ler estes pregos tan criticados polo BNG para amosar que non se acadaron os compromisos adquiridos cas AMPAs no que respecta ás cociñas. Máis de 130 kilómetros de Santiago de Compostela. É dicir, a empresa pode facer toda a cocción e toda a preparación e todo o emplatado nun radio de 130 kilómetros. É dicir, facilmente a comida pode vir preparada de Portugal ou de Castilla e León. Estes son os mellores pregos da historia do mundo mundial e parte do estranxeiro. Non entanto, a alcaldesa en funcións asegura que estes son os mellores pregos de comedores que Santiago podía ter. En comparación tamén con outros concellos que xestionan comedores escolares ou cos que xestiona a Xunta, temos os mellores pregos que garanten pois servizo de calidade. Que pode ser mellorable? Claro que sí. A min tamén me gustaría facer moitas cousas, pero a legislación vixente é a que non. Por certo, que o que tampouco está licitado é o servizo de xestión da Escola Infantil de Salgueiriños. A gardería levase en contrato dende abril e aínda non se iniciou a licitación. Os pregos, segundo María Rozas, están xa nos servizos de intervención. Escoitábamos a María Rozas tras a rolda de prensa da Xunta de Goberno, unha reunión na que comezaron as tramitacións dos proxectos financiados ca EDUSI. Hoxe deuse un paso máis para iniciar diferentes actuacións enviando información complementaria ao Goberno estatal, paso previo para comezar os traballos. Un deses proxectos é o Plan de Mobilidade. Aínda que con varios meses de retraso, o Goberno Central xa concedeu ao Concello todos os permisos para iniciar os proxectos que se van financiar coa EDUSI, a Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible Integrado, fondos europeos que ascenden a 10 millóns de euros. Hoxe a Xunta de Goberno aprobaba enviar información complementaria sobre dúas iniciativas, paso previo para iniciar a súa execución. Falamos do Plan Municipal de Igualdade e do Plan de Mobilidade. Trátase, por un lado, do Plan Municipal de Igualdade, que ten un orzamento de 25.000 euros para cada ano, global 100.000 euros, son 4 anos da EDUSI, neste ano 25.000 ata 2020. E a segunda proposta é a actualización do PEMUS, o Plan de Mobilidade Urbana Sostible. Trátase dunha actuación global de 200.000 euros, que terá un orzamento no ano 2017 de 150.000 euros e no 2018 de outros 50.000. O que aínda non se enviou a Madrid foi o proxecto de remodelación de Castrondouro, despois de que o Goberno estatal pedirá algunhas modificacións no proxecto. A intención é ter listos os cambios a finais de agosto. Na reunión semanal do Executivo, deuse luz verde á colocación de 33 colectores de roupa usada e calzado. Será a empresa Arroupa, de Cáritas, a encargada de xestionar ditos colectores. Máis cousas, a noite do sábado será a mellor para ver as Perseidas, a chuvia de estrelas que se produce cada mes de agosto. Haberá logo que buscar un lugar con pouca contaminación lumínica. Aquí en Santiago poderemos observar as vaguas de San Lourenzo dende a Cidade da Cultura. As Perseidas, tamén coñecidas como vaguas de San Lorenzo, son unha chuvia de meteoros que se produce sempre durante o mes de agosto e da que se ten constancia dende o ano 36 despois de Cristo. Este ano rexistrarán a súa máxima actividade na noite do sábado. A noite do 12 ao 13 é a noite do máximo das Perseidas.
coincide xusto cando a Terra pasa pola parte central da corrente meteórica que produce esta chuvia de estrelas. Para poder velas, o mellor é alonxarse das luces da cidade. En principio, un punto que este bastante escuro, que non teña moita luz ao redor e tamén que teña canto máis horizonte despexado, mellor. Entón, as cimas dos montes poden ser boas, calquera sitio que teña suficiente escuridade podría valer. O fenómeno poderá observarse esporádicamente ata o 24 de agosto e por iso o Observatorio colabora ca Cidade da Cultura para ofrecer a posibilidade de ver as perseidas dende as instalacións do Monte Caiás o vindeiro mércores. E sempre gardamos a noite das perseidas para facer ali actividades, para facer ali unha observación. Así que levaremos 2 telescopios, faremos observación cos telescopios de distintos obxectos. Temos agora os planetas Xúpiter e Saturno para ver, outros obxectos astronómicos, tamén ensinaremos as constelacións. Por certo que tamén poderemos ver un eclipse total de Sol. Será desde este luns e visibilizarase como parcial en Galicia en unha magnitude moi pequena, o que significa que se tapará a cuarta parte da súa superficie. Xa llo vimos contando todos estes días, o Festival Feito a Man está en cher de música as rúas do casco histórico e así o fará ata finais de mes. Será entón cando se celebre un peche moi especial, e que Santiago renderalle homenaxe ao artista Fran Pérez Narf, falecido pasado mes de novembro. Será cun concerto no que participarán máis de 30 artistas. Compostela renderá homenaxe ao artista Fran Pérez Narf cun concerto no que participarán máis de 30 artistas de Mozambique, Portugal, Euskadi, Inglaterra e Galicia. Trátase da cita máis importante que ofrece esta edición do Festival Feito a Man polo significado que o cantante aportou ao proxecto, a cidade e o panorama musical. Un artista dos xeniais, era un artista dos polifacéticos, unha persoa que lle gustaba estar en todo, unha persoa que ali onde estaba quería estar en iniciativas culturais, en iniciativas sociais, en iniciativas teatrais, en iniciativas que tivesen que ver co campo da música, en buscar sinerxias e relacións, ligazóns entre todas as artes. O concerto, que terá lugar na Praza da Quintana o día 30 e para que xa se poden coller as entradas, estará dirixido musicalmente por Marcos Teira, terá unha banda base e logo os convidados irán interpretando temas do músico compostelán. A idea é amosar o vínculo de Narf ca nosa cidade. Este é o lugar onde aparece a súa música, onde ten os seus contactos, onde houbo aquelas reunións alrededor da cervexa para imaginar e para desexar un novo horizonte artístico, e onde se viviu esa arrogancia entusiasmada que ten a xuventude cando decide ter un camiño artístico que el decidiu seguir e camiñar sin fin. Entre os artistas participantes poderemos ver a Timbila Mucimba, Carlos Santiago e Pepe Sendón, Uxía ou Guadi Galego. Abrimos páxina deportiva. A pique xa de que comece a Liga de Terceira División o domingo día 20, a AS de Compostela ven demostrar as camisolas que lucirán os seus xogadores nesta nova campaña. A presentación da equipaxe tivo lugar na tenda oficial do club. Os xogadores non a estrearán ata o primeiro partido de Liga o domingo 20 en San Lázaro fronte ao Silva, pero os afeccionados do Compostela xa poden mercar dende hoxe as novas camisetas do club. A prenda foi presentada esta mañá na tenda oficial da SD, o Rei Centolo, onde puidemos ver algúns cambios, sobre todo no cuello. Segundo os seus responsables, quere ser un deseño elegante e que dé a imaxe de evolución. Na segunda camiseta séguese a destacar a figura dun peregrino, xa que tamén se quere enfocar o mundo do souvenir. O prezo é igual que a temporada pasada, 49 euros. Por certo, que segue á venda tamén, e con moito éxito, a camiseta retro. No club están moi contentos por como está a funcionar o merchandising. Toca xa mirar cara ao ceo para saber que tempo teremos nos vindeiros 3 días. Unha información que nos facilita, como sempre, Meteo Galicia. O sábado en Galicia teremos ceos pouco anubrados ou despexados con algún intervalo de nubes altas. As temperaturas continuarán ascendendo, tanto as mínimas como as máximas, e o vento soprará con intensidade moderada do nordés en xeral.
No domingo agárdase ceo pouco anubrado ou despexado en xeral, medrando algunhas nubes de evolución no sueste durante a tarde. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán de compoñente norte, moderados no litoral norte e frouxos no resto. O luns no litoral as nubes irán a máis co paso das horas, mentres que no interior irán medrando nubes de evolución que poderían deixar algún chubasco. As temperaturas mínimas non cambiarán, mentres que as máximas descenderán polo oeste e ascenderán no norte de Lugo. O vento soprará frouxo de compoñente norte. O sábado en Santiago teremos unha xornada de ceos despexados e temperaturas que irán dos 13 graus de mínima aos 27 de máxima. Os ventos soprarán de compoñente norte moderados. Pro domingo agárdase outra vez unha xornada de verán con temperaturas que chegarán aos 30 graus. Os ventos soprarán de compoñente norte febles. No luns seguiremos con bo tempo, aínda que pola tarde aparecerán algunhas nubes. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de dirección variable. Momento de repasar a axenda cultural de Santiago con moitas actividades interesantes a ter en conta. E se están fora da cidade tamén temos outras propostas que ofrecerlles na nosa axenda de lecer. Ata aquí chegou o noso repaso pola actualidade da xornada en Santiago. De seguido chega Silvia Castiñeiras ca entrevista do Preguntoiro na que recibe a Ana Rivas e José Luis Villanueva da organización da Festa da Ameixa de Carril. Nos volvemos o luns con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.